Hoxe descubrín algo que non sabía, porque fixen algo que nunca fixera. Encántame o kéfir, con fruta ou en calquera outra receta. Pero hoxe, como houve alguén que dixo que nunca probara o kéfir feito na casa, que sempre o collía do súper, a que saberá o kéfir que venden no súper? Cumprino, este é o meu kéfir. Espeso, agrio, un toquiño ácido, con un sabor fuerte, un sabor moi característico. Este é o kéfir da compra. Parece leite, sabe a leite, non ten nada que ver, pero nada que ver co que eu tomo. Feito na casa é especial, o da compra é moi light.